Pois, moi boa tarde a todos e a todas. A derradeira persoa que pasa por aquí despois de levar escoitada toda esta xente, a todos eles que coñezo, que admiro, que ademais son de diferentes eidos e que sempre é un gusto escoitalos e hoxe ser aquí unha das súas compañeras para mí foi todo un gusto, ademais cando eu normalmente estaba dese lado, viña a escoitar estes faladoiros e para min quedase un pouco monárquico, pero ancheme de orgullo e de satisfacción, pois estar hoxe aquí, é así. A verdade é que cando mo plantexaran, digo, ai meu Deus, que teño eu que contar do galego, non? Porque é unha cousa como que a levo sempre comigo, pero unha vez que xa teño que dar algunha explicación, pois é un pouco, como é algo natural e intrínseco, non sei explicalo. Entón, dándolle voltas, dicía eu, a ver, que me pasa a min co galego? Por que esta teima co galego? E deime conta de que era algo así como, pois, unha historia de amor, non? Eu nacín, bueno, amor pola lingua, pero amor pola terra, que eu sempre vou empezar dicindo, como dicía a compañera, que eu son de Bastavales, dunha aldea que se chama Sabaxáns, que ademais é así como moi sonoro, eu sempre o levo con moito orgullo. Entón, sempre me transmitiron esa paixón pola miña terra, pola miña aldea, eu sempre fachendeo de que son da aldea. Podedesme ver, se alguén me segue en redes ou algunha vez me ve polas redes, podeme ver mesmo ensinando un outfit para ir divina pois a calquer reportaxe, que o mesmo ensinar un outfit para ir a apañar as patacas, porque tamén ten o seu aquel eso de ir a apañar as patacas, hai que levar o seu outfit aí mesturando estilos. Entón sempre digo que me gusta fachendear desas dúas cousas, da terra e máis da lingua. Eu, como dicía Silvia, son comunicadora, agora mesmo traballo na Televisión de Galicia, nun programa que se chama Hora Galega. O galego, por suposto, acompáñame e axúdame a diario. Tamén son cantante. Durante moitos anos, pois, bueno, 20 anos estive en diferentes orquestras de Galicia, desenrolei a miña faceta como cantante dentro da verbena, a última delas na Orquestra Panorama, e xa recentemente dis que son creadora de contido. Bueno, eu conto as miñas paridas, habrá a quen lle guste, habrá a quen non lle guste en absoluto, pero bueno, penso que tamén é unha forma de espallar con naturalidade, con risas, pois o que é o meu ser. Entón, ese é un pouco para que saibades por onde camiño eu. E eso, nesa historia de amor que eu dicía, teño eu co galego unha historia de amor, porque sí, cando eu nací eu medrei sempre en galego, na miña casa falouse galego sempre, entón, para min era como eses amores que sabes que sempre van a estar aí, non? Ti, non lle faz moito caso, está aí. E, miras aí, a miña lingua sempre vai a estar, non? Pero claro, pasan os anos, diferentes situacións, vas vendo que igual non está sempre aí. Igual está en perigo nun momento dado, ou te cuestionan. Ai, hablas galego, falas galego. Vamos a ver, se estuvera en Mozambique igual era raro, pero se estou aquí, en principio, vexo bastante normal. Pero sí, non, entón empecé a decir, pero por que teño que xustificarme, por que teño que dar eu explicacións de algo que para min é tan natural? Entón aí foi cando empezou un pouquiño a miña teima, non? Dicir, pois, ora, por mis santos, vou a meter bolota polos ollos. E un pouquiño foi esa a miña loita sempre amable, porque xa hai moitas loitas desagradables polo mundo adiante, entón a miña loita amable por espallar dende a miña pequeniña parcela dali dende Sabaxáns o galego por alá onde vou. E como vos dicía, a min criáronme en galego, criáronme sobre todo, eu sempre digo miña nai e miñas avós, son, ademais, digo con orgullo, neta de Josefa de Bastavales, que é unha cantareira e pandereteira que nos estará vendo ahora desde alá arriba e estará alucinando con que hoxe este aquí. Ela foi unha muller que tamén foi moi rompedora, e ensinoume, pois eso, o amor pola tradición, o amor pola música, o amor por todo o que a nosa terra nos dá, miña nai igual, a miña outra avoa, e había unha cousa común, que pese que elas, por suposto, sempre se comunicaban en galego, cando viña alguén de fora, cambiaban ao castelán. Viña unha prima, ou viña o médico, ou viña o cura incluso, e falaban en castelán, co apuro que elas pasaban para falar en castelán, porque claro, non estaban afeitas. Mesmo esa persoa se daba conta e dicía, non te preocupes, háblame en galego, é que non lo hablo, pero lo entiende. Eu pensaba, ai carallo, como o meu can, que tamén non entende, pero non fala, sabes? E é certo, decía eu, pobres. Pero claro, eu despois, ainda que me daba mágoa,
dicía, é que é lóxico, é dicir, un pouco que lle pasaba a Artur, non? Dicir, elas viviron esa prohibición, esa negación, ese falar galego é da aldea, é dos que non teñen estudos, ou é dos que non teñen outra opción, non estudaron e non saben falar castelán. Entón, iso é unha cousa que levábano moi dentro e que eu fun testemunha diso. E despois pensaba eu, cambiou tanto a cousa. Dicía eu, lamentablemente, aínda non, aínda hai moito dese vestixo. Por exemplo, na miña escola, cando eu estudaba no colexio dali de Brión, na miña escola éramos como 40 rapaces daquela vez, había rapaces a dar e tomar, o 99% falábamos galego. Pero ademais, sen dúbida, había ao mellor unha rapaza que veu de fora e falaba castelán, e ademais pasábamos traballo cando entraba o profesor de lingua castelá para poder falar en castelán, porque non estábamos afeitos. Entón, sempre pasábamos mal. E a curiosidade veu cando fai un par de anos, eu fun ao mesmo colexio no que eu estudei facer unha reportaxe coa televisión, e sorprendeume, de 25, 26 alumnos que había, tan só 2 falaban galego. A min dome moita mágoa. Ademais, era un galego que, hai que dicilo, é o galego que lle ensinaron os seus pais para o día que van á casa da avoa falarlle a avoa en galego. Non era o galego de, comprou no que traballo lle vai dar, non era de raza, como eu digo, non. Entón, dome moita pena e eu reafirmeime decir, hai que seguir por este camiño, porque ademais penso que é un superpoder, así vos lo digo, un superpoder que temos, unha base que temos na nosa man que nos dá moitas vantaxes contra outras persoas ou fronte a outras persoas. É dicir, por exemplo, para min foi un fío invisible, ademais que me conectou coa miña casa. É dicir, estivese onde estivese, para min o galego é casa, para min o galego é a miña nai, a miña hortiña. Para min iso é algo que me axuda a estar aquí, a estar presente, a estar cos pés na terra, a estar conectada coa miña casa. E iso é moi importante nestes tempos que corren, que a cabeza se nos vai entre tantas cousas, entre tantos problemas, entre tanto estrés. Para min era unha conexión coa infancia, coa realidade. E, por exemplo, no eido da comunicación, cando vou traballar, para min é un superpoder. Hai algúns comunicadores que, ao mellor, para eles o galego é a ferramenta que utilizan cando se encende o botonciño vermello, pero para min non. Entón, para min é unha ventaxa cando chego á casa da señora María para gravala, que está a muller así, asustada porque vai á televisión, normal, eu entendo perfectamente, e entón eu chego ali e falo con ela un cachiño e tal. Sabedes o bonito que é, saberedelo porque viviredes, claro, o bonito que é cando esa persoa se relaxa e sinto como hai esa conexión, porque ela pensa, eu penso que nos seus adentros di, esta é das miñas, esta é das nosas, é como da casa. E esa conexión existe por obra e graza do galego, teño clarísimo. Para min é así, é unha forma moi sinxela de achegar a túa man e que che collan a man e que camiñen contigo tranquilos e que se expresen con tranquilidade para a televisión neste caso, non? Tamén está o superpoder de retranca. Ai, de cantar me salvou a min, mi madriña querida. Cando estás nesa conexión en directo aí na festa do boi da Llariz, e se che chega, canto borracho hai, e ti miras así. Atrás ou non ve la vara. Claro, que lle vas dicir nese momento? Non lle podes meter unha sachada. Entón, tens que ir con calma. Pois esa, como yo diría en castelán, non existe. Se siente. É así, é así. Ou, por exemplo, mira, a miña parella é catalán, de pais colombianos, criado en Cuba, madurado en Canadá e vive nunha aldea en Sabexáns. Non vaya, o sea, teño aí un compendio de mundo. Pois a miña parella fala galego, pois sí, porque podes aprender galego aínda que non sexas de aquí, e ademais é unha persoa que lle gusta, e el flipa literalmente coa nosa retranca, cos nosos ditos. Por exemplo, o seu favorito é anda chucúa dentro e afora. Non hai día que non me por algún sitio meta un anda chocúa dentro e afora, ou vas caer, que tamén lle encanta o vas caer, ou quen ten cu ten medo. Entón, esa retranca que nos saca de tantos apuros, que nos fai rir de nós mesmos, eso é bendito superpoder, de verdade que sí. Deberíamos utilizar máis, xa o facemos, pero eu penso que deberíamos aí sobrecargar o asunto, porque penso que é a maravilla que ten o noso idioma para trascender.
Logo, por exemplo, no meu caso tamén, o galego veu da man da música. Durante moito tempo, bueno, desde pequeniña, sempre a forma de cantar era coas cancións tradicionais que me ensinaba a miña avó. Eu aprendín a cantar en galego. Logo, despois, co tempo, é certo que pasei por esa etapa na que pois a verbena non permitía cantar moito en galego, porque, bueno, ao final reproduces pois, os éxitos que a xente quere escoitar na discoteca e demais. Entón, por aí, é certo que eu tiña a miña loita de vamos a montar isto, vamos a preparar este tema, imos tal, e sempre estaba un cupupurri tirirí, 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 que está moi ben, pero que hai que evolucionar. Eu dicía, con isto non enganchamos a xuventude. Afortunadamente, iso tamén pasou, e agora, hoxe en día, digo orgullosa que entrou xa a música galega máis moderna na verbena e, afortunadamente, hasta en Xugueiras, que fixeron un grande traballo, Mondra, Fillas de Casandra, moitos artistas que, grazas que están traendo a súa música con galego e penso que están facendo un pouco a labor que no seu día fixo comigo e coa miña xeración o Xabarín Clube, non? Por exemplo, que é eso, crear referentes, é importantísimo. Penso que unha das chaves do futuro do galego está por aí. E logo, pois, por suposto, tamén que hai por aí as redes sociais, non? Dicíamos que eu son creadora de contido, bueno, conto as miñas paridas, por suposto, en galego, e empecéime a dar conta de que era creadora de contido cando me empezaron a chegar pois propostas publicitarias, non? E eu decía, oi, que fantasía, vamos a dar por aquí. Claro que só me tengo que veña a rede peixe. E entón, pois resulta que empezaron a chegar propostas de aquí, primeiro, hai cousas máis sinxelas, e despois algunha incluso a nivel nacional. E claro, eu dicía, sí, pa diante, vamos pa diante, non hai problema. Lío o briefing, el contenido tiene que ser publicado en castellano. Eu, manda carallo. O sea, estarlle escribindo a unha paisana que fai todo o contido en galego, estarlle dicindo que fai en castelán. Hai que tela... Non, entón, debo dicir que o 99,9% das veces gañei eu. O sea, que foi unha batalla que dixemos, nada, pa diante co galego, só unha vez se me caeu unha desas colaboracións, e dixen, deixa ir, que total, se veo aquí a marcha tan facilmente é porque non pagaba a pena. Pero quero dicir con isto que hai miles de posibilidades aí. É dicir, cando eu comecei a facer este tipo de contido, dicíame, por que non faz en castelán, que igual che abre máis portas? Digo, que eu non quero que me abra máis portas. Non, é que igual chegas a máis xente, é que eu non quero chegar a máis xente, eu quero chegar á miña xente. E ao final, para min, iso sempre foi fundamental, foi primordial, e alégrame moitísimo ver a Nuria que anda por aí de Conachadas, a Sara Seco, a Prado Rúa, unha chea de xente que está a crear contido en galego, que está a arrasar por alá por onde vai, e a ser referentes para moita máis xuventude que ven detrás, que ven que co galego chegas onde che dé a real gana, por moito que dixesen ou queiran dicir. Así que, para min, eso sempre é fundamental. E un pouquiño, pois, esta é a miña experiencia co galego. Daqui ao futuro, gustaríame que... A miña proposta sempre é a mesma, eu sempre lle digo a xente que está en nós, a solución está en nós, ao final, porque é certo que estamos, ao final, rodeados de moitos castelán falantes, e ás veces tendemos, ou eu tendo, a deixarme levar, e ás veces digo, pero por qué? É unha cousa que nos acaba movendo e dame moita mágoa, porque ao final ves que é un xeito de que de perder esa loita que vos dicía antes. Non pode ser así. Temos que leválo nas aulas, temos que levar á universidade, como dicían as miñas compañeiras, esas nenas que loitan aí na aula, aínda que sexa unha ou dúas, pois hai que seguir loitando nos garitos, nas discotecas, onde sexa, hai que seguir para diante con o noso idioma, porque está claro que ten que estar apoiado nas leis. Hoxe viamos a noticia, non, de que para diante vai esta proposta, vai pasiño a pasiño, agora queren escoitar aí en Alemania, a ver se pode ser oficial o galego co catalán e co euskera en Europa, a ver se nos escoitan en galego por Europa. Ten que ir apoiado por eso, ten que estar nos medios públicos, hai que defendelo nos medios de comunicación públicos, hai que respetalo desde os servizos públicos, pero logo témolo que respetar e témolo que amar nós. Así que o noso galego que continue por diante e que vaya sempre con nós. Graciñas.